coixeive éramos catro hermanas e eu e o meu marido por pois, decidimos emigrar porque dicían que se ganaba un carto e que se podía aforrar algo e, e marchamos para Francia e alás tivemos 15 anos eh trabajamos e sempre forrábamos algo e os cartos para pa aquí para España para pa, pa o banco, pero eu non sabía nin os que había, nin cando, nada. Eu traballaba, traía os meus cartiños cando a fin de mes, e xuntaba os, o, o meu homo cos del, e, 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 mandaba os para o banco, para aquí, para, pa Galicia, precisamente, por cartas, todo cartas, cartas que non había, eh, non, non tiñamos teléfono, e aquí tampouco había, non había nada. Eu tiña boas pois, 50 anos cando houve na miña parroquia unha casa que tiña teléfono. E ali xa íbamos falar algo por teléfono ou desde de lá, pois dixémonos mira, dicille a miña familia isto ou outro, non sabes? Era a única casa que tiña, que xa eu tiña 50 anos.